A pesar do cativo que foi este ano, o verán vainos dicindo adeus. Atrás quedan as longas tardes de praia, de terraceo e tamén de esquecerse das preocupacións. Comezou o mes de setembro e iso tradúcese en que moitos temos que volver á vida cotiá. Co regreso á realidade chegan tamén os gastos da volta ao cole. As nais, pais e avós botan man da calculadora e tamén de moita paciencia para enfrontarse a este regreso ás aulas. Es así, tenemos que irnos administrando y vamos poquito a poco, sin quejarnos. Hay que superarlos, pero nada más. Hay que, con paciencia. Hay que calcularlo previamente y no gastar más de la cuenta. Hombre, eso, sí, non pasarse de la previsión. Entre os principais gastos, como manda a tradición, os libros de texto, material escolar e, por suposto, a roupa. Bueno, a mí personalmente, donde más es en ropa, calzado y demás. Luego en artículos de cole, como tengo las ayudas, el cheque este que te dan, pues bueno, me ahorro un piquillo. Únicamente la ropa que ya le queda pequeña, ¿no? Pero vamos, de manera natural, que habría que comprarla igual, o sea, nada especial, y a lo mejor algo, no sé, para educación física o así, pero vamos, con un chándal nuevo y tal, pero lo demás es ropa normal. Gastos un solo, material, en roupa, ahora todo, porque todo crecen, medran e todo queda pequeno. Aí vamos. Outros xa máis crecidiños tamén fan cálculos para a súa volta ás aulas, en concreto ás da universidade. Neste caso, os gastos multiplícanse coas matrículas, os desplazamentos, o alugueiro dun piso e tamén a comida. Para moitos universitarios é difícil saber cal vai ser o seu orzamento mensual, máis aínda cando están a piques de estrearse na facultade. É o caso de Marina, unha moza de Vilagarcía que nos días vai comezar o seu primeiro curso. Pero nunca vas a saber fijo, porque realmente non sabes si tu horario es de mañana, de tarde, si te vas a tener que quedar allí por trabajos, por cualquier cosa, o sea que estás como un poco en dudas siempre. Estímase que a volta ao cole pro alumnado de primaria e secundaria custa de media uns 760 euros.